O Concello de Pontevedra dá por resoltos os problemas de convivencia que se viñan rexistrando na zona vella. Na súa segunda fin de semana de funcionamento dende a reapertura, a afluenza de mozos e mozas ao botellódromo do recinto feiral foi masiva. Nós non entramos a valorar o éxito ou a afluencia no recinto feiral. O que sí entramos a valorar é que as actividades que se viñan desenvolvendo no centro histórico e que sí producían esos desaxustes e esos problemas de convivencia cos veciños e coas veciñas están resoltos. Polo tanto, amosamos de novo a noso agradecemento a todas as partes que fixeron que isto funcionase. Polo tanto, o balance do goberno local é positivo. Así as cousas, Gulías explicou que se manterá o reforzo policial nas rúas do casco histórico. Seguiremos con esta campaña, como vedes, de reforzo do control e demais para garantir que o centro histórico sexa un espacio de convivencia múltiple no que poidan convivir os veciños e as veciñas, a xente que disfrutamos do lecer nocturno e, por suposto, os locais que desenvolven a súa actividade económica. Si isto está resolto, pois a valoración é positiva. O venres saldouse sen incidentes importantes, mentres que o sábado a policía denunciou 2 menores por beber alcohol na rúa, un na contorna do botellódromo e outro na zona vella. A sanción será de 600 euros cada un. Ademais, un local da rúa Valentín García Escudero foi denunciado por exceder o horario fixado e outro de Cruz Gallastegui por superar as mesas permitidas no seu velador.